Ven, ven. A ver, isto é o que che quería enseñar. Ven, ven, pasa. Este é o sitio perfecto, Julia. Mira, aquí collemos todo. Mira que sitio. Acústica, chan, a pantalla, todo, é perfecto, é o único sitio, Julia. Que me dis? Perfecto, non? Pero, por favor, ti que me ves cara de parva. Pero por que me dixo iso, Julia? Como non che vou dicir? Que máis lle pides ao sitio? Que lle pido? Outra cousa. Non hai marcego que o que non quere ver, Julia, non hai marcego que o que non quere ver. Eu nos cartos nos gasto aquí. Ah, ese é o problema do carto. Entendido? Eu cando gaste o que teña que gastar e o que teña que facer, eu fago nun sitio, pero que non sea así. Ahora quero que te centres, por favor. E céntrate, escoítame. Escoito. Mira eu, o eco. Fíxate. Aquí é tan fácil como, mira, xa temos os madeiros arriba, simplemente será mandar unhas poleas que termen na pantalla e a pantalla aquí. É moi fácil de colgar, pero tamén é moi fácil de caer. Pecha os ollos para ver, imagínate a pantalla Se aquí. pecho os ollos da cara xa non vexo nada. Imagínate, pantalla de frente. Aquí as butacas, todas as butacas postillas. O chan de madeira. Gradas aquí, aquí vai estar a xente sentada, vai poder respirar o olor dos xogadores. Van estar como se estuveran no campo, Julia. Moi ben. Pero isto que vai pa o chan, pa onde vai? Pa o fondo. Pa onde vai? E pa onde vamos todos? Pa baixo. Mas ti que queres mandar a xente ao chan? E dalle ca xente ao chan. Por que vai querer isto? Por que non? A ingeniera diplomada. Vai querer porque te o dis. Aquí hai que ver a final, Julia. Aquí hai que vela. É o sitio. Pero dime de que forma ti vas poñer aquí os butacos, as butacas. Dime de que forma, despois de limpar, de recoller, de facer todo isto. Por favor, explícame, explícame. Déixame falar, déixame falar. No, eu son o loco. Explícame unha cousa. Aí vai. Toda esta barrollada que hai aquí, Isto é barrollado, isto é todo barrollado. isto que hai aquí, Sí, que ten isto. pa onde pensas sacalo, pa onde pensas facelo, como pensas poñer as butacas, de que maneira e de que forma? As butacas. Bueno, macho. Bueno, entonces, ¿qué? Ni de broma. Vouche enseñar unha cousa que non me vas poder dicir que non, vale? A ver, Pasa. pero ti que me queres enseñar aquí? Carlos! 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 Ábreme a porta, hombre! Deixa de tonterías e parvadas e ábreme a porta. Pareces un neno pequeno. Covelo! Ábreme a porta! Estás todo o que tes, ábreme! Covelo! Ábreme! Estás todo o que che pasa! Julia, escoita, vouche abrir, tranquila. Abre! Pero hai aquí alguén que quere falar contigo e tes que falar con el. Eu con este home non volvo a falar nunca máis. Julia. A ver, Julia, por que non queres falar con el? Porque non falo con el. Non. A ver, por que? Por que non? Dalle unha oportunidade. Non. Pero se el quere falar contigo. Que non. Pero, escoita. Non. É todo que non. Fala Non. con el, solo unha vez. Non. Eu consigo que eles teña ali e ti falas con el. Ainda és pesado, Pero pesado non, pesado es ti. Pero que son eu pesado. Él está mal, Mira, quero falar é máis contigo. pesado. Despois de dicirche que non, ainda me sigues R. Non. Julia, Non estaba me a dá pasar gana. mal. Pois está mal que se poña ben, eu non. E con esa persona, mentras viva, o que esta señora nunca máis con el volve a falar. Quero que me contes o que pasou e tenme que contar xa. ¿Qué pasó? Quiero saber. Contame. ¿Qué es o qué pasó, Julia? ¿Qué pasó? Non o sei. Eu sei que non me falaba. Non nos falaba. Eu afrenteime a el. Fon hacia esa persona.
e pregunteille se tiña collós que me dixera que o que tiña con un hijo, con nosotros. El díxome que lle chegaban e que lle sobraban. Pero non estuvo, e non tuvo para dicirmo. Entonces non lle falo ahora, nin a hoxe, nin mañá, nin lle falo, nin lle falarei jamás en la vida. Jamás. Entendícheme? Jamás. Julia, a veces as cousas non son o que parecen. A ver, Julia, a ver, que pasou? Que che pasou para estar tan enfadado? Pois non sei, digo ti. É que a min agora non se me acordan as cousas, non sei. Non teño nin memoria, non sei que me pasou, nin... Tampouco é como está ahora, hai que ver unha fotiña de pintura por aí, aquí poñer a pantalla, unhas cenas. Ni de broma.